Todos estes son deuses supremos e son equivalentes. Tamén. Veles, non? Veles, ese, digamos, deus que non é o deus supremo, pero é moi importante. Veles, ou Volos, é un deus do mundo eslavo. Pero claro, o mundo eslavo ten o seu propio panteón e ten unha figura moi interesante que este Svarog, Volos e Perún. Perún é o deus que equivaldría a Zeus, Xúpiter, é o deus tal. Svarog é un deus ambivalente, como todos ao final, e Volos, que é o que me interesa agora, é este Veles, Volos, este que voa, este serpe. Volos, serpe, non? Que curioso. Eso pode ter algo que ver con o noso mundo, vale? Resulta que no noso mundo temos a pena Trevinca, non? Que significa Trevinca? Qui lo sa? Vale? Para empezar, a pena Trevinca son tres. Son a Surbía, a Trevinca e a Negra. A Surbía, a Trevinca e a Negra. E chámase Trevinca, que é moi parecido a moitos outros montes de Europa. Por exemplo, en Eslovenia, en Croacia, hai o Triglav, o Troglav, e son montes con tres curutos principais. Son iguais. De feito, este é o Troglav, ou o Triglav, podría ser. Triglav está en Eslovenia e o Troglav está... E aí hai un deus triple. Podría ter algo que ver isto, a Trevinca, con isto? Pois pode estar relacionado mediante isto, porque Lardeira é un pobo que está na base de, o sea, na base máis alta de Trevinca. É o lugar habitado máis alto das Trevincas. E teñen, que curioso, aí hai un deus triple físicamente, o sea, hai unha figura que é esa, que está aí debuxada, que é como un Cristo, bueno, non sei, poñerlle vos un nome, non sei, é un único bloque, así grande, de madeira, do que saen tres cabezas, que interaccionan entre sí, e que aparentan ser o mesmo ser, porque non son Padre, Hijo e Espírito Santo, non? Senón un deles sería ben reconocible para nós. Son como tres veces a mesma cousa, non? Están interaccionando, como casi sempre se representa a esta outra trindade. Que casualidade. O sea, en un monte que se chama, basicamente, igual que o monte croata ou que o monte esloveno, onde hai unha divindade tripla, en Galicia hai tamén un monte que se chama, basicamente, igual que unha divindade tripla. Que se parecen moito, non? Viana do Bolo. O deus de antes chamábase Veles, Volos, depende onde estés, non? Pero como se chamaba Viana do Bolo antes? Bolóbriga. As fontes clásicas chamanlle Bolo-Briga, o sea, a cidade de Bolo, de Volos. Que curioso tamén, non? Pode haber algún outro mitema dentro desto que dé outro martelazo máis na mesma dirección que a mí me convén neste momento? Claro, resulta que hai un personaxe fundamental no mundo cultural que son os personaxes deso que chamamos o antroido nós, que saen cunha serpe na careta. Por qué? Porque non é a serpe esa estáse medio perdendo, pero sempre estaba aí. Así que un deus serpe eslavo, agora explico por que é un deus serpe. Un deus serpe eslavo que se chama Volos ou Veles, depende de se estás en Ucraína, será Volo, e se estás en Eslovaquia será Veles, pero é o mesmo ser, que ten relación cas serpes e que ten relación con montes triples, non? Que son entidades triples e tal, tamén o atopamos aquí. Pequeno flashback para ir apuntalando todo o que digo. Este de aquí, que é o que saquei antes, resulta que aparece en Eslovenia tamén. Esa figura do medio é Eslovenia e está debaixo dun deses Troglav. E é unha versión de Cristo, aí si parece Cristo porque ten os brazos así e tal, pero alguén se preocupou de poñerlle pene igual que ten que ter o outro, porque debía formar parte, debía ser un mitema, non? No mundo cultural que produxo eso. E outro está na catedral
importante, na catedral de Armagh, en Irlanda, dentro da catedral, igual que a figura galega está dentro, non dunha catedral, pero sí dentro dunha feligrasía moi importante, San Miguel de Vilar de Perdices, aquí ao lado. E os dous están en contextos moi semellantes. E teñen unha cousa curiosa, que a veces pasa desapercibida. Os tres teñen, alguén lle traballou esas rayas que lle saen da cabeza, non? Como se fose ese aura que a veces teñen os santos e tal, non? Un é San Miguel de Vilar de Perdices, o esloveno é tamén San Miguel. Claro, Armagh falla, non? Porque é San Patricio. Depende. Porque San Patricio non se chamaba San Patricio, según a propia tradición irlandesa. San Patricio non se sabe ben o seu nome, pero sí se sabe que no cría, é onde se fai el cristián. Faise cristián no alto dun monte, onde vive unha entidade que se chama Michu, Mihel, depende das zonas de Irlanda onde o pronuncian. O sea que hai unha relación, inda que se xa vaga, con San Miguel tamén. San Miguel e San Elías. No mundo cristiano noso, San Miguel vai ocupando unhas funcións, por exemplo, loitar contra as serpes. E no mundo eslavo xa non lle chaman veles, din que é San Elías, que voa polo ceo nun carro de ouro, como di a Biblia, e loita contra as serpes, non? E aquí teríamos algunha relación con todo isto? Cerca, así no noso mundo. Bueno, pois, por exemplo, un relato mítico como é do Ponte da Misarela, aquí tamén cerca, en Portugal, en Trás-os-Montes, moi cerca de Montalegre. De feito, pertence a Montalegre. A Ponte da Misarela é unha ponte feita polo demo, instantaneamente, porque un home moi malvado, malísimo, que tiña unha relación especial pois co bosque, cos animais, co xabarín, etcétera, etcétera, pois lle pide o favor ao demo de que lle construa unha ponte porque o están perseguindo para justicialo, etcétera. Entonces o demo compromete, o sea, compra e construelle unha ponte. Cando pasa este ser moi malo, malísimo, a ponte desfaise. Estou abreviando moito a historia. Tempo despois, pois un sacerdote chega a un trato, encoméndase a San Miguel, e cunha ramiña de Romeu fai un trato co demo, pero é como cando faz un trato e cruzas así os dedos. Bueno, pois o sacerdote fai algo equivalente e a ponte, en lugar de desfacerse, el consigue burlar o demo e a ponte mantense. Bueno, basicamente sería unha versión ou unha tal. Así que hai un ser moi malo que pacta, digamos, co demo, o sea, simbólicamente é tan malo como o demo, é como a serpe, non? Moitas veces o demo o relacionamos ca serpe, aparece representado como unha serpe, e isto todo está relacionado cun sitio no que a advocación de San Miguel é moi importante, e o propio sacerdote encoméndase a San Miguel para pedirlle ese favor en contra do demo, porque claro, a quen lle vas a pedir un favor en contra do demo? Non pode ser un santo calquera. De feito, San Miguel non é un santo normal, porque xa non é unha persona transmutada en santo, é un ser, é un equivalente do demo, pero en bo. Entón, necesitas un arma moi poderosa para loitar contra o propio demo, San Miguel. Así que, San Miguel, San Elías, San Miguel por todas partes. Así que esa figura de antes apareza nunha igrexa dedicada a San Miguel, que un deus galego, un deus galaico, un deus do occidente, pano-occidental da península, que se chama Endo Bélico. Endo é un prefixo que indica abundancia ou grandeza, non? E bélico é o nome do ser. O sea, un superveles, Endo Bélico poderíamoslo traducir por superveles, non? Ou moitos veles ou superveles, como queiramos. Un superveles, un deus así, en todos os sitios onde aparece relacionado no oeste da península, está en lugares que son parroquias de San Miguel. O sea que volve a haber unha relación entre ese Veles Bolos e San Miguel. Xa me parece bastante denso hasta aquí, entonces vou a saltar un pouco, porque eran mitos, heroes, ¿no? Bueno, pois heroes. O sea que isto é un punto e aparte. A ver, heroes.
Pero a mítica galega tamén pode ter heróis aproveitables para construir discursos, para facer películas, pois podería ter moitos. Aquí un que pareceme extraño que este tan desaproveitado é un tal Paio de Canderrei, que é unha persoa real, non? Do século XIV, que é un gran señor da guerra, un gran o que os escoceses chamarían un border rider, non? Chamarían un xinete de fronteira, non? O sea, un personaxe de auténtica película, cando ves un pouco as peripecias del, non? En loita con o abade de Celanova, en loita a veces real e a veces virtual, non? A favor dun rei que se chama Sancho IV. É o tipo que probablemente, según os documentos que hai de Celanova, é o que se encarga nada máis e nada menos da construción ou de reconstrucción ou o que queira que fose, que non é ben coñecido, do Castelo de Monterrey, e que é señor dun sitio ben curioso que se chama Can de Rei. Ese Can de Rei, que parece ser que estaría en Vila de Rei, no que hoxe conocemos como Vila de Rei, na documentación aparece nomeado como o castro, chamanlle directamente, o castro de Can de Rei, ou de Can de Rí. Eu vin algunha fotografía do documento original e en realidade o que pon é Can de Rí, que Rí é como, por exemplo, en irlandés se chama un rei, que é extraño, é curioso. Bueno, pois este Paio de Can de Rei podería dar para un ciclo como o de Arturo. O día que se investigue ben este mundo de fronteira, esta xente que viña directamente xa de 40 anos en guerra, desde a época do primeiro rei de Portugal, Afonso Enríquez, e un rei castelán, Fernando II, pero que xa levaban como 500 anos, non? Dende a alta Edade Media, en unha zona de guerras constantes. Bueno, pois este daría para ser un William Wallace, daría para ser un rei Arturo, daría para ser un personaxe increíble. Federico Álvarez, si queredes explico vos tamén por que Federico Álvarez é un gran heroe, ou a Rampoña Negra, non todo teñen por que ser persoas. En Galicia hai un mito, o mito da Rampoña Negra en algunhas zonas, evidentemente, pero que tamén é curioso, porque é un mito que ten unha base real. Efectivamente, en tempos históricos, o sea, hai 1000 anos, 1500 anos, existían unhas águias xigantescas, non aquí, que se saiba, tan grandes como vedes no dibuixo comparado con esa rapaza, que eran capaces de coller unha persoa e matala, e comela. O sea, unhas águias moi grandes. Bueno, pois eu teño atopado por Galicia adiante o relato mítico dunhas águias grandísimas que viñan e podían comer a unha persoa. Como é posible que ese mito este aquí, en Norteamérica, en Nova Zelandia? Non o comprendo. Pero que é un ser, que a águia era un ser real, sí, porque hai os restos das águias. E que o mito está espallado por medio mundo, tamén. Pode ser que incluso en tempos non tan lonxanos hai que houvese unha águia xigantesca capaz de comer persoas? Non o sei, pero o que si vos sei é que a unha águia non lle fai falta ser moi grande para comer unha persoa, mira aí. O sea, é impresionante. Ese águia é como 4 veces máis pequena que a famosa Rampoña Negra e tuvo o valor de botarse unha persoa que se non lle la quitan non sei que sería da persoa, pero é un caso, sabedes que é real. Así que o mundo dos mitos é bastante fascinante. Recoméndovos a Enciclopedia de Galicia Encantada de Antonio Reigosa, que a ver se un día ven por aquí pola biblioteca, e, por exemplo, Pequena Mitoloxía de Galicia tamén, de Ruiz, de Reigosa e de Cuba Rodríguez. Así que estou aquí ahora para todas as preguntas que seguro que este chaparrón suscitou. Non volvo a Rampoña Negra porque senón... A ver, quen abre el fuego? Alá, o caballero del fondo. As tríadas é tan bello como o mundo, non? Sí. As tríadas en Egipto tan ben documentadas. En todas partes. Terá iso algunha raíz ainda máis profunda? Ou algún
Esa é a gran pregunta, porque todos os mitógrafos que en el mundo han sido pregúntanse, pero vamos a ver, como é posible? Como demonio é posible? A que obedece ese fenómeno? Eso non ten unha explicación coñecida hoxe en día. Pode haber interpretacións, pero é algo tan descomunal que como interpretamos? Como podemos imaginar que no medio de Norteamérica haxa a rampoña negra, que aquí haxa a rampoña negra en forma de mito, e que hai 5 minutos, como quen di, históricamente falando, haxa rampoña negra en algunhas partes do mundo? Iso a que obedece? Que pasa? Que os indios americanos viñeron a Galicia e nos contaron os mitos deles? Que nós fomos a Nova Zelandia e lle explicamos os maor... O sea, como funciona eso? O sea, ou é que hai, como dixeron algúns mitógrafos moi importantes, como Max Müller, dixeron, bueno, é que houve un mundo, houve unha época dos mitos. Creáronse todos os mitos, creouse o repertorio, e a partir de aí, cada un, autoservicio, plato combinado, cada un foi collendo o que mellor lle pareceu para configurar, para dar unha explicación do mundo que o rodea. Pois é unha gran pregunta, non? Pero sí que é verdad que tamén pasa con outras cousas. Por exemplo, eso que chamamos neolítico. No fondo é un relato mítico, noso. A propia ciencia ten relatos míticos. Por exemplo, temos que imaginarnos que o neolítico é, por exemplo, a domesticación dos animais e das plantas, non? Neso basicamente consiste o neolítico, así, a grandísimos rasgos. Claro, pero iso como o faz? Imaginemos, nós somos unha cuadrilla de cazadores-recolectores. Estamos neso que antes do mesolítico, do neolítico ou mesolítico. Vainos moi ben. De feito, lévanos indo moi ben, mínimamente 150.000 anos. Durante 150.000 anos, números redondos, todos os nosos antepasados vivían sin cultivar ningún alimento de ninguna clase, tal como entendemos, e sin criar animais domésticos porque non existían. E folles moi ben. E de repente, por que? Cambian. Non o fixeron porque se acabaron os animais salvajes, nin porque se acabara... Non o fixeron. Non sabemos por qué, non se sabe por qué. Pero como por exemplo, como funciona? Eu vexo son un cazador e vexo que ali no alto das serras hai unhas cabras salvajes. E un día, en lugar de ir a cazalas, decido ir coller unha e a levo para casa e a guardo. E claro, o ano que ven que teño unha ovella. Non, o ano que ven teño, no mellor dos casos, máis cabras salvaxes. Pero son salvaxes e bravas e non dan leite cando a mí me dá gana. Non, teño que dedicarlle 500 anos, por exemplo, ou 300 anos, ou dame igual, 100 anos, para transformar un animal salvaxe, bravo, nun doméstico. E que pasa? Que vou estar cun plan a 200 anos vista criando na miña casa, que non teño porque son nómada, é outro problema, criando en algún sitio cabras, ou peor aún, criando os antepasados das vacas, que eran uns bichos de 2 metros de alto, feroces, casi o máis perigoso que había en Europa, e así con todo tipo de animais, os cabalos, ou non sei que, ando ao carrelo con eles durante centos de anos, porque sei que dentro de 300 anos vou ter un animal doméstico. Como funcionou eso? Pois eso é descoñecido. E ademais resulta que todos os seres humanos do mundo hai un momento histórico que deciden facer o mesmo. Os chinos inventan o neolítico, os europeos orientais inventan o neolítico, e en América do Sur inventan o neolítico. Ao mesmo tempo, sin ter relación entre eles, e sin coñecerse, e sin viaxar dun sitio para outro. Como fixeron? Non había teléfono para avisar. Como funcionou eso? Ou como empezou o universo, según a ciencia? Pois temos que creer que nun punto sin dimensións, antes do tempo, houve unha gran explosión que se chama o Big Bang, e de aí xurdiu todo. Iso é un relato mítico ou é... Non, iso é física de alta gama. Así que consumimos moitos mitos de todas as clases. Non só as sociedades tradicionais tiñan mitos. O que pasa é que as sociedades tradicionais facían ao revés. Primeiro, asimilaban o mundo todo de golpe e despois daban conta dos fenómenos. O trono é Perún, que baixa co seu martelo e tal e cual. E nos facemos ao revés.
A ciencia fai ao revés. Parte de cousas, digamos, pequenas para ir construindo edificios. Esta xente tiña, todas as sociedades tradicionais teñen unhas aspiracións descomunais. Se construen unha muralla, a muralla é bestial. Se construen un monumento, o monumento é brutal. Se hoxe son un cazador-recolector, mañá, e sin ter nin idea de pintura, pinto Altamira, dun solo trazo sin fallar unha sola vez. É impresionante. O sea, o mundo antigo é moi diferente do noso neso, en que esa xente eran prodixiosa. É posible que houvese unha edade dos mitos? Pois non o sei, pero é un misterio de primeira. Celso. A mí me maravilla o completamento tanto do estadio de cazadores e recolectores como o estadio neolítico, cuando efectivamente os seres humanos eran libres de desplazarse de un lugar a outro, de repente cambiar todo ese sistema de vida en lugares de nómadas, ser sedentarios, es decir, pasar por todo un proceso de penurias, de calamidades, de adaptar, por ejemplo, os seus sistemas inmunolóxicos a todo isto, e de apostar por algo que realmente só lhe traía calamidades, non lles aportaba absolutamente nada. Isto é o que me maravilla do período. Isto quer dizer que é como se houbera un fin a longo prazo que eles nin tan sequera foran conscientes disso. Algo así. Estou completamente de acordo. Quero dicir, aí hai outro misterio insondable. Non se comprende. O malo, o bo, é que iso ten, por exemplo, ten arqueoloxía. Aquí non, porque é moi complicado por moitos motivos, pero hai sitios, por exemplo, no que hoxe chamaríamos Dinamarca, hai un xacemento increíble. Hai un xacemento no que teñen séculos e séculos e séculos da mesma xente. Entonces, ao principio do xacemento son cazadores e recolectores, e vaille moi ben. Por que lles vai moi ben? Porque como consérvanse os osos, o sea, consérvanse hasta tal punto o tema que hai, por exemplo, hai unha tumba en concreto, é unha muller, creo que está co fillo, a muller e o fillo enterrado. O sea, como almofada, a muller ten dúas as de cisne. O sea, parece Wagner, parece Lohengrin. O sea, a muller morta co fillo, ¿no? Soterrada ali, e conservada, por sorte para hoxe, polo tipo de terreno que hai ali e tal e cual,